Ola, bons días, somos Santiago, Lucas, do Pico e María e vamos a falar sobre a masificación turística en Galicia. Actualmente, todos estamos a ver nas redes sociais que, desde 2005, primeiro dato registrado, o número de habitantes que están chegando ás principais vilas e cidades costeiras de Galicia, o mesmo que a Cantabria, aumentou considerablemente. Este feito aparece reflectido no Instituto Nacional de Estadística, que neste mesmo mes de febreiro augurou que no ano 2025 o turismo aínda aumentará en milleiros de visitantes. O clima suave, os prezos económicos, as melloras nas vías de comunicación, a difusión a través das redes sociais, a paisaxe, a cultura e a gastronomía, así como o feito de compartir un mesmo idioma, están a ser un gran atractivo para os visitantes españois que nos meses de xullo e agosto se dirixen ao noso territorio en masa e que se suman aos peregrinos que habitualmente fan o Camiño de Santiago, os cales aumentan no ano santo. Todo isto pode ser moi positivo para a nosa economía, dando que o turismo supón un 12% desta, así como para proporcionar ao noso país a nosa gastronomía, a nosa cultura, etc. Ben, no boca a boca ou nos likes que a xente dá nas redes sociais aos lugares máis fermosos que ten visitado. Pero non todo é tan positivo nesta afluencia masiva de turistas, porque, como podemos ver na prensa este verán, moitas foron as protestas da veciñada en contra destes habitantes temporais das súas vilas ou cidades. Non houbo xornal que non presentase nas súas páxinas algún exemplo destas protestas. Algúns exemplos distos son o sonado caso que publicou Galicia Press sobre os habitantes do Morrazo, coa súa enxeñosa maneira de parar o tráfico nas principais arterias da vila para que os turistas non pudesen acceder ás súas praias, as queixas dos veciños, do Santiago, polo ruido nos meses de verán, os montículos de pedra en New Age, nas catedrais en Ribadeo ou as protestas dos veciños de Vigo no Nadal. Tampouco nos podemos esquecer da achega lingüística que a sociedade galega fixo ao léxico co termo fodechincho, que galego non sabe a día de hoxe o que significa esa palabra ou o motivo da súa creación. É do que se fixeron eco todos os medios galegos e nacionais. Consecuencia disto, as xentes locais, principalmente do sur de Galicia, xa se están organizando para tratar de revertir esta situación. Tal é o caso de Plataforma Fronte a masificación turística Vigo o Morrazo, creada por máis de 20 asociacións, a cal intenta solucionar o problema da vivenda existente no sur de Galiza no período estival. Ante este problema, a Xunta de Galicia propúxose mans a obra para achar unha solución e, para iso, creou o Observatorio de Sostenibilidade Turística de Galicia, o cal velarán polo cuidado do patrimonio material da nosa terra. Mentres os municipios galegos, os costeiros, desearían tener menos visitantes que outros, os do interior mantéñanse igual durante o todo o ano e intentar darse a coñecer e atraer turistas empregando aquilo que mellor saben facer, como pode ser a súa gastronomía. Exemplo disto é o Concello de Villar, que, en segundo a noticia publicada polo xornal Terra Cha, xa o 6 del 12 do 2025, estuda incorporarse á Ruta Europea do Queixo para promocionar o San Simón da Costa e con el toda a vila. Esta situación que lle acontece a Villalba, a cal está ben comunicada e relativamente próximas praias, empeora considerablemente noutros concellos cun emprazamento máis montañoso e, polo tanto, peor acceso, os cales a poboación só aumenta cos habitantes retornados que sean as cidades nas que viven todo o resto do ano para pasar as vacacións na súa aldea. Moitos poderían ser os exemplos que nos servisen para ilustrar esta afirmación, pero eu escollín o Caruel, o cal se enche de persoas procedentes de Barcelona ao mes de agosto. En síntese, que a hora de falar do turismo temos dos escenarios completamente distintos. Por un lado está o turismo de cidade ou de costa, con unha grande afluencia de xente e desexando que o merme o número de visitantes, e por outro o de interior, ou do turismo gastronómico, o cal intenta atraer a xente ás súas comunidades porque distan de moito de contar a masificación turística da que se fala habitualmente. Por todo isto non se pode falar da masificación turística nin dos problemas que esta ocasiona
en toda Galiza, senón nos puntos concretos dela. Bos días a todos e a todas, o meu nome é Lola e hoxe veño en representación do meu equipo IES Astelleiras. Hoxe veñovos a falar sobre a masificación turística, en contra, e ben, vos preguntaredes por qué. Isto é porque Galicia é unha terra con moita historia, unha cultura única e unha gran beleza natural. Nos últimos anos, o turismo aumentou de forma espectacular, e aínda que algunhas veces se presente como algo positivo, a masificación turística tamén ten consecuencias negativas, que non podemos ignorar. Ben, hoxe quero falarvos de varios grandes problemas que xeran, como os baixos salarios, a saturación dos espazos públicos, a perda da nosa cultura e lingua e a subida dos prezos. Ben, os baixos salarios do turismo, segundo a investigación, a nosa comunidade diríxese á nosa rexión de España, con peor expectativa de aumento de ingresos turísticos en 2025. Son con 7% máis que en 2024, segundo o informe publicado por Exceltur. Os datos de Galicia son os únicos por debaixo do 2% de alza xunto con Extremadura. Isto significa que son moi baixos. Aínda que en Santiago de Compostela, en 2024, as vivendas de emprego turístico foron un 10,6%, máis que no 2023. As prazas hosteleiras da capital supoñen un descenso do 2,3% respecto a 2023, polo que reducirase o número de traballadores. En canto ao tema de contratos, o 96,7% dos novos contratos asinados foron indefinidos frente ao 83% do resto do sector. Xeralmente, os empregados dos sectores xoves ou persoas nunha situación de vulnerabilidade enfróntanse a xornadas laborais moi intensas e longas, en moitos casos con condicións moi inestables. Ademais, a temporalidade fomenta a incertidumbre económica nas familias, o que impacta no consumo do desenvolvemento social da poboación. Un factor moi importante é que un de cada dúas persoas empregadas da actividade turística continuaron recibindo un salario inferior aos 1.000 euros mensuais brutos no 2022, lixeiramente por debaixo do 2021. Inserindo un pouco máis nos temas dos salarios, segundo os estudos, 4 de cada 10 persoas traballadoras na actividade turística foron mulleres que recibiron salarios inferiores aos dos homens. Así, cada muller recibiu, de media, un 25% menos do salario que dos homens. Isto parecevos injusto? Eu creo que sí. Por outra banda, os menores de 30 anos que traballan no sector turístico recibiron salarios de casi 10.000 euros brutos anuais, menos que as persoas de 45 anos ou máis. Isto penso que é moi injusto. Falando do outro tema, as rúas empedradas, os monumentos, pazos e exposicións, as cidades medianas de España eran destinos tranquilos onde buscábanse experiencias culturais, gastronómicas e autenticidade. Está o caso de Santiago de Compostela, que é un claro exemplo do turismo de masas. Paso á perda da cultura e da lingua. É un punto moi importante a ter en conta, e a cultura da lingua galega, pouco a pouco, co aumento dos turistas na nosa comunidade, estáse a provocar unha baixa cantidade de galego falantes na nosa comunidade. Estáse a provocar unha baixa... Isto quere dicir que cada vez hai menos persoas galegas que falan o noso idioma. Esta situación é un claro exemplo da consecuencia que ten a masificación en Galicia. Só fala galego a parte da xuventude galega entre os 5 e 29 anos. Según os enquisas do IGE, o 27,83%. Os titulares, como o do periódico El Solo di Crío, que publica o 14 do 20 do 2024, o seguinte artigo. Por primeira vez, na serie histórica publicada do IGE, o porcentaxe de falantes do galego baixou a metade ata chegar a situarse no 45,71%, fronte ao 51,88% da enquisa do 2019. Tamén temos o impacto negativo nos precios debido á masificación turística en Galicia, que ten diversos efectos.
como o aumento dos precios dos aloxamentos, o desplazamento dos residentes e o aumento dos prezos de produción boais. Entón, en conclusión, a masificación turística pode traer beneficios económicos, pero tamén xera problemas graves para a poboación galega. Salarios baixos, saturación dos espacios públicos, perda da nosa cultura e subida dos precios son consecuencias que non podemos ignorar e temos que cambialas. Moitas grazas. Vamos. Bos días, chamome María e hoxe con o meu equipo e este Tudino Montoxo de Ferrol imos defender a nosa postura de porque a masificación turística é boa para Galicia. Retomamos aquí a nosa intervención de o meu compañeiro do Pico que vai a decir el porqué a masificación turística non é tan boa. Realmente é boa ou non? Vos estáis en contra da masificación turística. O clima suave, os prezos económicos, as melloras nas vías de comunicación, a difusión a través das redes sociais, a paisaxe, a cultura e a gastronomía, así como o feito de compartir o mesmo idioma, están a ser un gran atractivo para os visitantes españoles, o cal é bo para a Galicia. Nos meses de xullo e agosto se dirixían ao noso territorio en masa que seres humanos peregrinos que habitualmente fan o camiño de Santiago, os cales aumentan en anos. Para tratar este tema partiremos de dos preguntas. Hai masificación turística en Galicia, sí ou non? O turismo é realmente tan negativo como nos fan creer? Ainda que todo é matizable o apelativo de masificación turística, non se pode aplicar a toda Galicia, xa que non hai lugares que non experimenten un importante crecemento da súa población en ningún momento do ano pola chegada de xente procedente de outras comunidades, intentando darse coñecer a través da súa gastronomía, a música, etc. Exemplos disto son Ortigueira, co seu festival de música folk, ou Lalín ou Vilalba, que se quere dar a coñecer a través do seu cocido ou queixo, respectivamente. Nosoutros, neste momento, imos defender unha postura afirmativa, e basándonos nos criterios que direi a continuación, respondemos a segunda pregunta que, en realidade, o turismo non é tan negativo como nos transmiten. Os medios de comunicación, dado que, por causa do turismo, melloran as infraestructuras sociales locales, daquelas comunidades con grande afluencia de visitantes. Isto inclúe entradas, aeroportos, sistemas de transporte público, por exemplo, aumento o número de autobuses e trenes que se dirixen a ese destino nos meses do verán ou festas destacadas. Tal é o caso dos amonos de Madrid ou Ourense para dar a coñecer esta cidade a través dunha festa tan importante para eles como é o Entroido. Reforzanse as sedes de sumidoiros, as cales é necesario mellorar para facer fronte ás necesidades de tan grande cantidade de poboación en período estival, momento no que a maioría da xente sae de vacacións, aínda que non é o único como aconteceu, por exemplo, este ano no Concello de Berga. Todo isto mellora por causa da influencia turística, pero unha vez feitas as reformas, a principal beneficiaria delas a longo prazo é a población local, porque é a que vai vivir meses e neses lugares durante todo o ano. Mellora a economía local. O turismo ten un impacto positivo na economía durante unha comunidade, posto que xera ingresos adicionais a través da venda de obxetos do recordo do lugar, a través do transporte, con todo que este leva aparellado. Por exemplo, aumenta a venda de combustible e tamén a carga de traballo para os talleres locais, que teñen que arrasar as avarías imprevistas, evitando así que estes arruinen as vacacións ao visitante. Naqueles momentos de maior afluencia de visitantes, as rendas locais duplican ou triplican as súas rendas, o que supón maior ingreso de capital nesta comunidade ao tempo que xera unha grande cantidad de traballo directo e indirecto. Estamos a falar aquí non só das tendas que teñen que aumentar persoal, sino tamén dos distribuidores e produtores locais, os cales teñen a maior facilidade para dar saída aos seus produtos. Non podemos esquecernos dun sector moi ligado ao turismo como é a hostalaría, o cal naqueles momentos en que hai moitos visitantes están a ofrecer os seus servizos e a obter maiores beneficios como froito do seu traballo. De feito, algúns restaurantes centran a súa capacidade de traballo no período vacacional, limitando as licencias de traballo a este período laboral. E despois, ou ben do traballan ou fan un menor rendemento.
Estivemos a simplificar os restaurantes, pero, como todos sabemos, tamén están neste grupo os lugares de aloxamento, campings, hotéis, hostales ou bancos de pisos de aluguer, os cales dixen suculentos beneficios naqueles que os rentan. O turismo fomenta a difusión da cultura e o intercambio cultural. Procedentes de diferentes lugares interactúan como comunidades locais traendo a súa cultura, a súa lingua e as súas costumes. Ao tempo que se achegan pouco a pouco as tradicións gastronómicas dos habitantes galegos. Isto crea unha interculturalidade que, a non ser de ser negativa, enriquece as dúas partes. Ademais disto, se os habitantes de Galicia teñen que transmitir unha cultura, unha lingua, unha gastronomía ou uns costumes, sempre cuidarán máis da transmisión cultural para que lles chegue as xentes de fora da mellor maneira posible. Consecuencia disto son as festas gastronómicas, os concertos de música folk e as festas locais ou culturais. Grazas. Perdón, antes de empezar, pasastemos un minuto nestes 4 que tiñades. Usastedes casi 5. Xa? Xa. Bos días, meu nome é Inés e son a continuación do que falei miña compañeira Lola do IES Astelleiras nosa posición e en contra. En cuestión a vosa pregunta de se hai masificación turista en Galicia, sí, hai masificación turista en Galicia, estamos seguros. Estes son algúns dos exemplos. O turismo masivo representa unha ofensiva en varias frontes. Dispara o prezo da vivenda. Os alquileres comerciais tamén se están facendo incostibles para os negocios tradicionais e as molestias de todo tipo invaden o casco histórico. Este é un exemplo. Segundo os datos do Instituto Nacional de Estadística, na súa enquisa de ocupación hosteleira, o indicador que os expertos consideran máis fiable. A cidade recibiu 95.691 viaxeiros en xuno do ano pasado. No mesmo mes de 2022 eran 87.640. En conclusión, o turismo é unha fronte importante de ingresos para Galicia, pero a masificación nos espazos públicos pode xerar problemas sociais, ambientais e económicos. Sobre o punto 3 de a perda de cultura e da lingua, a lingua non é o único aspecto da nosa cultura afectado, senón que a gastronomía e as tradicións tamén están sendo perxudicadas. Con isto, quero dicir que cando un estranxeiro lle falan de España pensan comidas como a tortilla, a paella, pero xamais diría o marisco, caldo ou cocido galego. Así como as muiñeiras non son tan coñecidas como deberían, mentres que as sevillanas son coñecidas mundialmente. O típico traxe de galegos non o coñecen nin moitos españoles. O impacto negativo nos precios debido á masificación turística en Galicia ten diversos efectos tamén. O aumento do precio dos aloxamentos. A demanda de hospedaxe incrementase cos turistas, o que pode levar a un aumento dos prezos de, por exemplo, os apartamentos. Durante a tempada alta, os prezos poden subir máis do dobre. Isto, as persoas locais podelles afectar, xa que en España, e sobre todo en Galiza, cobranse salarios máis baixos que en algúns países como Suiza. Aos suizos, quizáis isto non lles afecte, e incluso podelles sementar barato. Pero a maioría da xente neste país, sí. Desplazamento das residentes. En algunhas áreas moi masificadas, os prezos dos alquileres poden aumentar, o que podería dificultar a vida dos residentes. Así, nas comunidades locais son desplazadas para a chegada de turistas e de novos habitantes en busca de rentas ou salarios máis altos. O aumento de prezos e produtos locais. Igual que no aloxamento, a masificación turística tamén pode influir nos prezos dos produtos locais, como artesáns e os produtos gastronómicos. A demanda pode incrementar os costes, algo que afectaría a economía local. Ademais, non só aumentarían os prezos dos postos locais, senón que tamén os restaurantes, bares e outros servizos poden elevar os seus prezos. De feito, os veciños de Cangas dicen que o turismo sí trastoca a súa vida. Agora vou falar da desigualdade entre zonas turísticas e zonas non turísticas. A masificación turística tamén é a desigualdades laborais. Entre as zonas que reciben moitos turistas e aquelas que non son distintos turísticos populares. As áreas máis turísticas, como as Rías Baixas, as zonas costeiras ou Santiago de Compostela, teñen un mercado laboral máis dinámico no sector turístico, mentres que nas zonas rurais ou do interior teñen menos oportunidades laborais e de emprego. Como dato, nas Rías Baixas, en Santiago de Compostela, o emprego máis concretado mentres que noutras zonas de Galicia, como na Mariña Lucense ou interior de Ourense. As posibilidades de traballo son moito máis limitadas.
Segundo o Instituto Galego de Estadística, a taxa de desemprego nas zonas urbanas turísticas de Galicia é inferior ao 8%, mentres que nas áreas rurales pode superar o 15%. Despois de todo isto, seguides estando a favor da vosa posición? Bos días, chamo-me Lucas e espero que despois das exposicións dos meus compañeros comprendades por que o turismo é algo bo e que non necesita moitos arranxos. Pero se ainda non estades convencidos, vou vos aclarar por que é algo moi positivo tanto para eles, os turistas, como para nós, os nativos galegos. Xa sexa polo crecemento económico que aporta ingresos a hotéis, restaurantes, comercios locais, empresas de transporte e moitos outros sectores que precisan para ofrecer os produtos que tamén gozamos nós, os nativos. Os ingresos que reciben estes sectores tamén son fundamentais para pagar o sustento de moitas familias galegas. Conseguir de outra forma cartas para pagar todo isto sería moito máis complicado e molestaría infinitamente máis aos galegos que ver algúns turistas polas ruas. O turismo tamén fai que a nosa cultura sexa máis popular en todo o mundo, que nos dé reconhecemento. Isto é algo positivo, xa que cando nos vamos de viaxes e sentimos os turistas onde somos, eles teñen unha mellor imaxe de nós grazas ao turismo. Moita xente é escéptica e di que os turistas os incomodan ou os molestan, pero solucionar este problema é tan fácil como evitarlos, responder que non falas a súa lingua ou que vas con presa. Ademais, os beneficios producidos polo turismo son claramente notables en case todos os ámbitos, se sexan sociais, ambientais ou económicos, e sobrepasan calquera molestia producida por algún turista honesto, que, como mostrase aquí, son a minoría. Isto é algo moi importante, xa que demostra que a maioría da xente non ten ningún problema co turismo, e creo que todos estamos de acordo en que non está ben quitarles a maioría da poboación os beneficios só porque un pequeno porcentaxe de xente lle resulte incómodo ou molesto ter que aguantar algún turista de vez en cando. Algunas razones polas que a xente está en contra do turismo son pola desinformación nas redes sociais, que aumentaron a turismofobia masivamente nestes últimos anos. Isto é clave para comprender por que debemos loitar non só contra a turismofobia, sino con toda a desinformación que se di sobre o turismo, xa que pon un 12% do dinheiro que recibimos. Despois de todas as probas contundentes que demostran como o turismo son freos, nos enriquece cultural, ambiental e económicamente, esperamos que comprendades por que debemos seguir aproveitando e gozando das súas vantaxes. Gracias por escoitarnos. Ben, por último, queremos deixar claro que os baixos salarios e precariedade laboral. Isto crea a expansión do turismo, que crea empregos. Sí, pero moitos deles son precarios. A maioría dos traballadores do sector teñen contratos temporais, xornadas longas e salarios baixos. Ademais, a estacionalidade do turismo fai que moitas persoas só teñan traballo uns meses ao ano, dificultando a súa estabilidade económica. Así, a riqueza que xera o turismo acaba concentrándose en grandes empresas, mentres que os traballadores reciben moi pouco a cambio, o que fai que estas persoas non poidan ter un salario económico fixo. A saturación tamén dos espazos públicos. Como dixemos antes, a masificación turística fai que as cidades e vilas galegas, especialmente as máis visitadas como Santiago de Compostela, A Coruña ou incluso as Rías Baixas, se volvan intransigibles en tempada alta, o que fai que a xente non poda circular ben polas cidades, e así os que viven ali permanentemente non podan seguir a súa vida normal. As praias abarrotadas, as rúas cheas, os monumentos con colas interminables. A xente que vive atópase con dificultades para moverse con normalidade.
vense afectados polo exceso de visitantes. Tamén a perda da cultura galega e da lingua, que o turismo masivo tamén afecta a nosa identidade. Moitos negocios para atraer visitantes priorizan os gustos dos turistas, en lugar de manter a esencia galega. Así vese como restaurantes deixan de ofrecer comida tradicional para adaptarse ao que demandan os estranxeiros. Ou como o galego, que desaparece dos cartéis e dos establecementos en favor do castelán ou do inglés. As persoas que traballan no sector gastronómico traballan na economía sumerxida, sen contratos, o que fai que moitos deles estean ilegalmente traballando en moitos lugares. Tamén vamos a falar da subida dos prezos e dificultades para vivir nas cidades turísticas. Outro gran problema da masificación turística. O custo da vivenda disparouse en lugares turísticos como Santiago, Vigo ou A Coruña. E, de feito, cando chega a tempada dos estudos, os universitarios teñen moitos problemas para encontrar pisos a un bon precio, debido ao aumento dos alugueiros turísticos. Isto fai que moitos galegos non poidan permitirse vivir nas cidades e teñan que irse a outros sitios ou ter unha casa en alquiler que seña moi en mala posición. Ademais, os prezos en bares, restaurantes e supermercados tamén soben porque os establecementos buscan aproveitar o turismo, facendo que o custo da vida sexa cada vez máis alto para a poboación. E tamén hai máis ingresos, máis os salarios dos hosteleiros. Son moi baixos e non chegan a fin de mes, o que provoca que eles non podan ter unha vida normal, xa que a veces hasta dobran horas para poder chegar a fin de mes. Tamén podemos falar de que moitas grazas. Agora tedes os 2 minutos para preparar a conclusión. Adiante. En conclusión, o turismo é moi necesario, mas non nas grandes cantidades nas que están chegando, xa que os residentes da zona non poden facer a súa vida normal. Ademais, moitos dos turistas non son responsables porque non respetan o medio ambiente. Está a provocar un incremento nos prezos da vivenda, a reducción da oferta de vivendas para residentes locais, gentrificación e o desplazamento da poboación. A pesar de que o turismo é unha fonte importante de ingresos para a rexión, os efectos negativos sobre o mercado inmobiliario e a calidade de vida dos galegos exixen unha xestión máis equilibrada do turismo, que priorice a sustentabilidade tanto de termos económicos como sociais. Ten un impacto evidente e significativo no medio ambiente, afectando desde a diversidade e os ecosistemas naturais ata a calidade do aire e os recursos hídricos. Aínda que o turismo é unha fonte importante de ingresos para a rexión, a súa xestión debe ser sostible e regulada para mitigar estes efectos negativos. A implementación de políticas de turismo responsable e a inversión en infraestructuras ecolóxicas son fundamentais para preservar o patrimonio natural de Galiza, mentres que se promove un turismo de calidade. En resumo, o turismo en Galicia ten o potencial de ser unha forza positiva para a cultura local, promovendo a preservación do patrimonio e o intercambio cultural. Non obstante, non se xestiona adecuadamente. Pode provocar a dilución das tradicións e a comercialización dos elementos culturais, o que podería ameazar a autenticidade da cultura galega. A clave está en aportar un equilibrio entre a conservación das tradicións e a apertura ao intercambio cultural e o turismo para ofrecer. Por todo isto, aínda nos queda máis claro que a masificación turística en Galiza é negativa, pero non o turismo. A masificación turística na nosa terra non só ameaza a autenticidade das paisaxes e tradicións, senón que tamén pone en risco a súa sostenibilidade a longo prazo. En exceso de turistas chega a presión insostible sobre os nosos recursos naturais, a infraestructura e os servizos, deteriorando o medio afectado e negativamente a calidade de vida dos galegos. Ademais, a sobreexplotación turística contribúe a xentrificación das cidades e postos desplazados ás comunidades autóctonas.
Por todo isto, é fundamental replantexar o modelo turístico da rexión e evitar seguir apostando pola masificación a favor dun desarrollo máis equilibrado e respetuoso coa identidade galega. Grazas. Chámame Santiago e agora vou expoñer pois por que realmente o turismo é positivo. Non respecto aos temas económicos, nosotros consideramos que é unha boa fonte de ingresos e non é ninguna clase de problema. Sigue generando ingresos sen ter que apartar a poboación local. Tan só vemos as partes positivas, pois, porque un segundo non ten tantas partes negativas como os dicides. Nos tan só vemos a parte positiva. Non logramos e tamén se ten realmente regulado canta xente ven. Senón non estaría tamén anotado no Instituto Nacional de Estadística. Está regularizado, iso é o que quero dicir. Tamén, o turismo fai grandes aportes económicos apoiando a rexión galega. Tamén, respecto aos temas naturais, non contaminan tanto como se di. Eso non é realmente verdade. E tamén, respecto aos residuos, non xeran tanto como se di. Eso tamén se ten que contar na parte da poboación local. Logo, respecto a certas argumentos de que poden xerar incomodidade, non só se ten que xeralizar. Tamén hai partes inseguras sen ter que xente de fora necesariamente. Eso é o que me refiro. Logo, un segundo que teño o que me refiro é que xera máis cosas positivas que negativas. Ese é o noso argumento. Non é necesariamente tan malo como se di. A nosa conclusión é que xera máis cosas negativas, máis positivas que negativas, tendo así un mellor impacto na nosa comunidade que o que se considera. Esa é a nosa conclusión. Grazas a